En total pasarán polo Castro Alobre 700 nenos e nenas de 11 centros escolares de Vilagarcía de entre 6 e 8 anos. De toda esta canteira que participará nas visitas guiadas que organizou o Concello ás escavacións arqueolóxicas, poden saír máis dun e máis dunha arqueóloga, o xulgar polo interese que puxo esta mañá o primeiro grupo de alumnos. Que os fragmentos que hai baixo a terra os usaron os romanos e os que lle querían roubar o pescado fai moitos anos e tamén as casas estaban tapadas todas de conchas. Antiguamente eran de roca, os techos eran de palla e moi fortes. Nos enseñaron as cousas que encontraron aquí dentro. Esa apertura de allí era por donde metían la leña y luego lo quemaban. Y esos muros luego estaba la casa de arriba y ahí el suelo estaba calentito porque ahí estaban los muros calentes y luego arriba estaba la casa. Son rapaces e rapazas de primeiro e segundo de primaria do Colexio da Lomba que atenderon a historia do xacemento e da cidade de Vilagarcía, unhas visitas escolares que coinciden coas excavacións e o proxecto de musealización que a Deputación de Pontevedra está levando a cabo no Castro Alobre, ao tempo que o Concello mellora a accesibilidade do recinto. E que mellor facer a visita que guiados polos bolechas. A idea é que con estes libros que ao mellor son un pouco máis didáctico, porque eles moitas veces estas explicacións dos adultos pois quedanlle ao mellor demasiado técnicas, pero si a través de unha serie de dibuxos sinxelos e que lle gustan como son os bolechas, pois que vayan coñecendo dende pequeniños cal é a historia da nosa cidade e ademais, por suposto, con unha doble intención que é cando cheguen á súa casa que lle conten aos seus pais que foron a facer unha visita ao Castro Alobre, o que comían ali, o que pescaban ali, como se protexían para que despois tiren dos seus pais e veñan a coñecer o Castro Alobre. Este repaso pola historia, ademais de contar coa explicación dos bolechas a través do seu libro sobre as aventuras no Castro Alobre, contou tamén cun guía profesional que lles puxo tanto sobre as obras de restauración e consolidación do Castro. Completando la excavación de dos estructuras que teníamos excavadas parcialmente, para luego completar la consolidación de todo el área. Lo que es que eso, como teníamos dos estructuras que estaban parcialmente excavadas para que todo quedara mejor y más bonito a la hora de visitarlo, lo que se ha hecho es excavar esas dos estructuras para luego consolidar todo y dejarlo ya visitable. As visitas escolares ao Castro Alobre prolongaránse ata o 3 de abril, cando pecharán coa visita do Colexio de Rubiáns e o Centro de Educación Especial.